Non sei se a ti che pasou exactamente iso. Ameazaron. Sí. A todos, aos fillos, aos netos, a todos. Bueno, estamos falando xa de cousas maiores, grazas Rodolfo, de seguido volvemos contigo e hablamos con el en directo para saber máis dese sentir, desas ameazas, deses medos que teñen derivados deste roubos e tamén sobre todo para falar de cal sería a posible solución a todos os seus problemas aquí no Polígono. Horas agónicas no lugar de Lodeiro, en Lalín, tras a desaparición de María, unha das súas veciñas. María ten 80 anos e padece Alzheimer. Ela saiu da casa para ir a dunha veciña, pero non chegou nin a casa da veciña, nin a súa propia de volta. Os equipos de emerxencia saíron a buscala pola zona, mesmo empregando drones para tentar localizala. Tamén toda a veciñanza se volcou nos rastrexos, pero María non aparecía. Sobre as 9:30 da noite, Manolo, un dos veciños que participaba nas batidas, volveu para a casa e cando se foi deitar levou unha gran sorpresa. Alí estaba María, sentada na cama e ben contenta, incluso rindo. Desapareción máis que nunca, con final feliz e hoxe quixemos estar aí. Pois recibimos un aviso, efectivamente, alrededor das 5 da tarde, directamente da Garda Civil, logo xa nos chamou o 112, informando desto, como sempre, unha persona desaparecida, unha edad xa máis ou menos avanzada, 80 anos, con principios de Alzheimer, non diagnosticado, pero bueno, que sí que se sabía que tiña lagunas moitas veces mentais. Cando nós estábamos xa con prácticamente todo activado, e estábamos xa realizando a búsqueda, por suposto a pé xa levábamos unhas horas, nese momento, cando este veciño, que estaba colaborando con nós, decideu ir á casa un momento, non sei se a descansar un pouco, porque xa digo, unha edad tamén avanzada, foi cando se topou con a boa nova de que estaba ela na súa casa. Isaac, o seu irmán, perdeulle a pista xusto despois de comer. Eu vim para aquí, quedou o meu irmão ali, pero despois baixou con o meu irmão para baixo, entonces, como o meu irmão, cando se gira, xa la vai no quinto carajo. Corrín, pero non a encontrei, e mira onde estaba, ao pé da casa. Na casa do veciño, pejada a nosa, porque tiña ido a falar con ele ali, porque é un home de 90 e pico de anos. Levanse moi ben, e iba a falar con ele, claro, tiña a porta aberta, entonces o que fixo foi, ela entrou, subeu para arriba, que estaría cansada, cerrou a porta da fora, con chave, e meteuse na cama. Claro. E ali estuvo. Ela está ben e todo está ben. Bueno, se levantou da cama aquel momento, que encontrou o veciño. Iba a meter na cama, e foi cando encontrou ela ali, manda carajo. Non é normal que a encontrou ali, senón que en Dios iba a dar con ela ali. A muller saiu da casa e crese que viu directamente ata aquí, a casa de Manolo, o seu veciño. Abro a porta para ir para a cama, estaba a cama toda revolta, e colleu a silla, librouna, e puxo aí e sentouse aí. Cando eu abro a porta, dixe, ai que ben se está aquí, estou moi contenta, que ben se está aquí. Dixe, pero... Moi ben, Maruja, moi ben, estate tranquila. Eu sabía que ela do lugar que non salía. Eu con menos pensei que iba a estar aquí. Mira que estivo desde as 2 da tarde que eu salí. Eu non sei a que hora entrou ela aquí. Entonces, cando salín daqui, fun onde a xente que estaba, e diga a novedade, dixen, hai unha autoridade aquí. Aí isto, apareceu. Onde está? Onde está? Está na miña habitación. Está na miña casa nunha habitación. Bueno, pois final feliz, 7:57, case da tarde, atención, porque xa notaste se tedes que estar botando gasoil ou gasolina, xa están aquí o momento dos prezos, barril de Brent superando xa os $100, barreira psicolóxica, e vai se notamos xa. Mirade os prezos que atopamos